Hoxe o ensino galego viviu unha nova xornada de folga para reclamar máis recursos e unha redución da carga burocrática nos centros educativos. A resposta foi masiva nalgúns colexios, onde máis do 70% do persoal secundou o paro. Nesta volta queremos darlle a volta á Consellería de Educación porque o que lle estamos pedindo á Consellería e ao Conselleiro é que lle dé a volta nas súas políticas educativas. Ten que poñerse do lado do profesorado, ten que deixar de invertir en empresas privadas e invertir no público. Tamén vimos cargados de cabazas porque simbolizan o suspenso que lle damos á Consellería, o suspenso que ten cando o conselleiro di que medio profe máis medio profe son dous profes, o suspenso en atención á diversidade, cando non dota os centros educativos de profesorado de PT e da L como é debido, ou cando pretende que unha persoa orientadora atenda a máis de 500 alumnos ou a máis de 300 educativos. Os docentes galegos saíron hoxe ás rúas e tamén fixeron sentir o seu malestar dentro dos centros. Reclaman máis apoio por parte da Administración Educativa e denuncian que a falta de recursos e o exceso de burocracia están a afectar directamente á calidade do ensino. Bueno, pois os motivos da folga de hoxe son verdadeiramente importantes e é un termómetro e unha radiografía de como está unha parte moi significativa do profesorado no ensino galego, non? Cales son as necesidades que detectamos e que influen no ensino de calidade e como tal e como entendemos unha parte moi significativa, insisto, do profesorado, pois non se está atendendo desde a Administración Educativa como consideramos. A carga burocrática dentro dos equipos directivos, a falta de recursos, é certo que o escenario pedagóxico de moitas escolas está cambiando nos últimos anos cun incremento das necesidades que a Administración ten que atender. Dende os equipos directivos denuncian que o tempo dedicado a trámites administrativos resta horas á labor pedagóxica. Ademais, aseguran que os catálogos de persoal non sempre se cumpren e que moitos centros contan cun profesorado interino que cambia constantemente, impedindo consolidar equipos de traballo estables. Pois un pouco que reivindicamos é precisamente esa mirada pedagóxica da infancia que atende ás necesidades reais e o escenario social é real que está cambiando, non? Entón a Administración non pode mirar para outro lado. Precisamos máis recursos, precisamos que os catálogos dos centros se cumplan, cando non se están a cumplir en todos os lugares, precisamos que as necesidades educativas sexan atendidas dunha maneira realista e funcional, e non moitas veces con parches de personal que vai e ven aos centros e que non permite crear un equipo de traballo sólido, e despois o exceso de carga burocrática, por exemplo, na xestión dos centros que impide ao equipo directivo que as horas que ten dedicación ao cargo de cumplimentar ben todas esas funcións que se exixen. A resposta á convocatoria foi alta. Nalgúns centros, máis do 70% do profesorado secundou a folga, e máis da metade das familias tamén decidiron sumarse ao paro como mostra de apoio. Neste centro educativo, as familias e a comunidade educativa sempre se volca bastante con todo o tema das necesidades e reivindicacións non solamente do profesorado, sino como comunidade educativa, e tamén máis dun 50% das familias do noso centro tamén secundaron a folga. E parte das que están aquí, porque moitas veces a conciliación non é posible, pero xa nos transmitiron tamén hoxe na entrada que apoian, que ao final os recursos e a atención dentro do sistema educativo sexa real e efectivo. Os docentes sinalan a Administración Educativa como principal responsable da situación e piden que se escoiten as necesidades reais do centro. Aseguran que a diversidade e as dificultades aumentan cada ano, mentres os recursos seguen a disminuir. Obviamente a Administración Educativa é a que ten maior parte de responsabilidade de escoitar a comunidade educativa, as necesidades reais que se lle trasladan desde os centros, que ao final esta é a primeira liña da realidade, non? Que nada ten que ver co que se presupón moitas veces nos despachos. Unha situación que, dende os colexios, esperan que mellore.